Benvidos a Filopodcast, un podcast no que repasamos as preguntas teóricas de historia da filosofía para a BAU. Hoxe, ética antirrelativista e política de Aristóteles. Nesta pregunta imos situar o pensamento aristotélico no seu contexto e imos achegarnos en especial ás súas teorías éticas e políticas que compoñen a súa visión e cosmovisión de como debe comportarse un ser humano, tanto a nivel individual como a nivel colectivo. Aristóteles sitúase na filosofía antiga e máis en concreto no paso da chamada época clásica grega ao helenismo. Por un lado, a época clásica grega foi o período caracterizado polo florecemento da filosofía no contexto da democracia ateniense con Sócrates, os sofistas e Platón, entre os séculos V e IV antes de Cristo, e que Aristóteles viviu na súa xuventude. Así, Aristóteles nace en Estagira no 384 a.C., ligado á corte dos reis de Macedonia e foi enviado á Academia de Platón con 17 anos, tras a morte dos seus pais, e estivo alí ata a morte de Platón, 20 anos despois. Por outro lado, o helenismo foi un período caracterizado polo feito de que as polis gregas deixen de ser autónomas e independentes ao ser conquistadas e subordinadas ao mando de Macedonia polo emperador Alexandre Magno, quen foi discípulo de Aristóteles cando aínda era un príncipe. Outro trazo característico do helenismo é que se rompe coa idea de que os gregos eran superiores ao resto de povos e prodúcese un certo individualismo derivado da perda do sentimento de pertenza ás súas antigas polis, ao xa non participar da política. En este contexto no que Aristóteles funda a súa escola filosófica denominada o Liceo, en Atenas no 335 a.C. En este liceo é onde imparte clases e escribe os seus textos máis importantes, conocidos como os escritos esotéricos, con ese, por ser escritos privados para os seus alumnos e que inclúen os textos da ética e política que imos comentar nesta pregunta. Tras a morte de Alexandre Magno, no 323 a.C., Aristóteles marcha, en parte fuxe, de Atenas por ser visto como un colono estranxeiro e morre ao pouco tempo no 322 a.C. aos 62 anos. Para comezar, xa adentrándonos un pouco na súa filosofía, debemos sinalar que en Aristóteles, ou igual que en Platón, en xeral nos pensadores clásicos, a ética e a política están unidas, polo que se vincula co que posteriormente se denominou idealismo político. Son as dúas caras da mesma moeda, tanto a ética como a política, é dicir, o que sexa a xustiza, o que sexa a ben, non se pode distinguir o plano individual do colectivo, e o mesmo en ambas. É dicir, a política é o espazo de aplicación da ética, realización do ben, pero por outra parte a ética non é máis que asumir a orde política natural e vivir conforme a ela. Co cal, como decimos, ética e política fúndense na súa concepción da eudaimonía, é dicir, da felicidade. En este sentido, o ben no individuo vincúlase directamente co ben da comunidade, xa que ninguén pode desenvolverse plenamente illadamente, como logo veremos. A continuación, e tendo isto en conta, imos primeiro abordar a ética de Aristóteles para despois achegarnos á súa concepción política. Aristóteles desenvolve o seu pensamento ético en obras como Ética a Eudemo, Ética a Nicómaco e Gran Ética, ou Gran Moralia. A ética de Aristóteles debemos abordala por un lado como unha ética finalista cuxo obxectivo último e concepción do ben é a felicidade, eudaimonía, e por outro lado tamén debemos abordala como unha ética da virtude, xa que a virtude, arete, entendida como excelencia e rectitude moral, é un medio necesario para alcanzar ese ben último da felicidade, isto é, da plenitude humana. Empecemos, pois, por aclarar este concepto de eudaimonía, o cal se acostuma a traducir por felicidade, pero significaba etimolóxicamente plenitude de ser, isto é, alcanzar o máximo potencial. Aristóteles empeza a Ética a Nicómaco reflexionando sobre cal é ese obxectivo ou fin último da vida humana e como este pode alcanzar o seu máximo potencial.
Hai que recordar, polo tanto, eso que o filósofo grego consideraba que o fin último e o ben supremo era a felicidade, entendida como a clase de vida máis excelente que se podía levar a cabo, que se podía ter. E cal era esta vida? Pois, para el non era unha vida consagrada a ningún tipo de ben externo como os placeres, as honras ou as riquezas, senón de algo que sexa bo en si mesmo, que sexa un ben intrínseco. E Aristóteles chega á conclusión, en base á súa teoría finalista, que para calquera ser a vida boa ten que ver ca que lle permita desenvolver máis as súas características específicas, é dicir, levar a acto as súas potencialidades, e aquí entronca ca súa teoría da alma. Unha planta que só posúe unha alma vegetativa vinculada a funcións vitais, pois alcanza a súa plenitude cunha vida vegetativa, unha vida dedicada pois á función nutritiva e demais. Un animal que conta xa coa alma sensitiva, asociada á capacidade de disfrutar e sufrir, pola sintiencia, pois alcanza a plenitude cunha vida dedicada aos sentidos. E por último, e máis importante, o ser humano, que é o único ser que posúe a alma racional e que se caracteriza pola racionalidade, pois non pode atopar a vida boa pois na vida vegetativa ou na sensitiva, senón que a súa felicidade ou pleno desenvolvemento está na vida racional, na vida contemplativa, na vida dedicada a filosofar, a cal o autor denomina bios theoretikos. A vida do sabio, polo tanto, pois é a vida boa e a vida dedicada ao propio, que é o cultivo da razón, da sabedoría, e xa que logo en termos xerais será a través de lograr realizarse nesta dimensión que finalmente o ser humano chegue á plenitude das súas potencialidades, que son estas potencialidades racionais e intelectuais, conseguindo así a felicidade. Mais Aristóteles é consciente de que para poder adicarte á contemplación tes que ter cubertas tamén as necesidades corporais e económicas, pois sen elas non te podes adicar en corpo e alma a filosofía, co cal é un ideal que poucas persoas poden alcanzar e a maioría dos homes ten que contentarse cunha felicidade limitada. Esta idea de Platón, de Aristóteles, ten que ver con que, aínda que en termos xerais o podemos asociar o idealismo político en canto a esa unión da ética e política, pois Aristóteles sempre foi un autor cos pés máis pegados á terra que Platón, menos utópico en canto á súa concepción, e por eso ele é máis consciente destes límites materiais, de que eso, alguén para poder filosofar pois ten que ter a súa vida cuberta, e eso solo moi poucas persoas o van a ter. Por eso, a parte desta vida plena do filósofo, pois el di que para calquera persona, pois eso, dedicar tempo á filosofía ou á reflexión é algo bo, porque é algo que realmente está en todo ser humano. Recordade que xa falábamos de que para el todo ser humano, pois digamos, ten como esa interese pola filosofía. Básicamente non se pode desligar del, da igual quen sexas. Toda persona se pregunta polo sentido da súa vida, lle dá voltas á felicidade ou a outras cuestións ou eso, así a súa vida foi se está vivindo plenamente ou non. Co cal, pois eso, a filosofía é algo propio de todo ser e a través do cal calquera ser humano pode alcanzar a súa felicidade. Por outro lado, para conseguir esa vida boa é necesario, como decíamos, pois esa posesión de certos bens corporais, un mínimo de recursos e, como decimos, a hora de entender como se alcanza ese florecemento humano ou eudaimonía, Aristóteles tamén di que o medio é a virtude, digamos a arete, a excelencia é un medio para alcanzar ese fin que é a eudaimonía ou felicidade, ou plenitude do ser. E ao estudar as virtudes, pois Aristóteles vai a distinguir dous tipos de virtudes, vinculadas, de novo, ca súa teoría da alma, donde distinguía, pois eso, diferentes partes da alma. Había unha parte sensitiva e unha parte racional, digamos, esas dúas partes máis elevadas dentro da súa tripartición, e vai haber unhas virtudes vinculadas con esa parte xa máis sensitiva, que ata podemos compartir en certo punto con animais, teñen que ver cas virtudes vinculadas ao comportamento, a como nos comportamos, e que se van a adquirir por hábito, e despois vai haber outro tipo de virtudes que serán as dianoéticas, son as intelectuais, que son as máis propiamente humanas, como despois veremos.
Moi ben, pois como vos decía, por un lado temos as virtudes éticas. As virtudes éticas son de carácter práctico, como a fortaleza ou a xustiza. Relaciónanse, como vos decía, coa alma sensitiva, en canto a ela lle corresponde moderar os impulsos inmoderados da natureza. Adquírese a través do hábito, e en este sentido a persoa valente pois é aquela que actúa valentemente en cada ocasión. Segundo Aristóteles, a virtude ética máis importante, como vos decía antes, é a xustiza, mesma idea que tiña Platón, que tamén a consideraba como a virtude ética e política máis importante. De aí a súa cita, abro comillas, que a xustiza é a ordenación da orde política, pecho comillas. Aristóteles define, polo tanto, a xustiza como dar a cada quen o que lle corresponde e divídese, por un lado, na xustiza conmutativa, que é a que se aplica nos intercambios, e a distributiva, que é a que ten que ver co reparto de cargas e de beneficios, que non ten que ser igual para todos. Pois quen ten máis cargas, por un lado, tamén pode ter máis beneficios por outro, tamén depende do tipo de personas e un pouco de que poden aportar cada quen. Esta segunda noción é a que nos di que as persoas máis necesitadas son as que deben recibir máis axuda, como vos decía agora, para que así poidan valerse por si mesmas. Hoxe en día é o que o vincularíamos máis á equidade. Como decimos, a comunidade, para ser xusta, debe estar formada por individuos xustos, e en este sentido, pois é unha virtude fundamental no plano ético, e vamos a ver agora as virtudes que teñen que ver, por outro lado, co plano intelectual, que son as virtudes dianoéticas. As virtudes dianoéticas consisten no exercicio da actividade racional e están relacionadas, por tanto, co máis propiamente humano que hai en nós, que é a alma racional. Adquírense a través da aprendizaxe, é dicir, non só é puro hábito, require tamén esta parte máis intelectiva, e hai 4 virtudes dianoéticas asociadas a distintos tipos de razoamentos: o intelecto, que é a captación inmediata de principios; a ciencia, que é o coñecemento demostrativo a partir dos principios. Podemos falar, por exemplo, co caso de Euclides, que foi o descubridor dos axiomas das matemáticas. Esa labor de chegar aos axiomas ten que ver co intelecto, pero a de construir demostracións matemáticas a partir deles, como o teorema de Pitágoras, etc., ten que ver xa ca ciencia, con ese coñecemento demostrativo. Vale, e a parte destas dúas formas de coñecemento, o intelecto e a ciencia, tamén estaría a arte, como esa habilidade para producir cousas, o que domina, por exemplo, un artesán, esa arte como artesanía. E, por outro lado, pois teríamos tamén a sabedoría, que é o saber propio dos filósofos, que é o máis elevado, pero ao mesmo tempo menos práctico, porque isto é algo que tamén remarca moito Aristóteles. A sabedoría, pois digamos, é o que nos dá como esta imaxe máis de conxunto, e o que nos eleva máis, ten que ver con esa contemplación, pero é o menos práctico. E a cuestión é que Aristóteles pois fai esta selección, como vos digo, intelecto, ciencia, sabedoría, arte e, por último, a virtude dianoética máis importante de todas, que é a prudencia, a cal consiste no hábito racional, verdadeiro e práctico de saber distinguir en cada ocasión acerca do que é o bo e malo para o home. Por lo tanto, dirixe a acción moral, é dicir, unha virtude dianoética, pero que ten unha función directa en canto ás virtudes éticas, elixindo o correcto en cada ocasión e permitindo orientar, polo tanto, a nosa conducta. Esta virtude dianoética, como vos digo, vincúlase tamén co concepto de termo medio, mesotés ou xusto medio, pois para o autor as virtudes éticas das que falamos antes, como a valentía, a xustiza, etc., son sempre un termo medio ou xusto medio entre dous extremos viciosos, un por exceso e outro por defecto. Así, por exemplo, a valentía é unha virtude que se atopa entre o vicio por defecto da cobardía e o vicio por exceso da temeridade. E a cuestión é que só unha persona prudente sabe cando un acto é valente, cobarde ou temeroso. Digamos, ser capaz de distinguir en cada ocasión que é o valente do que non o é, pois ten que ver con esa virtude dianoética da prudencia, que, como vos digo, é o nexo entre as virtudes éticas e dianoéticas. Con este pensamento, Aristóteles asume en parte o intelectualismo moral socrático platónico, esta idea compartida por Platón e o seu mestre Sócrates de que a virtude se asocia co saber e que a ausencia de coñecemento é a que leva ao mal, porque a cuestión é que Aristóteles está conforme con que a virtude require dun certo saber práctico, ética, que nos debe guiar nas nosas deliberacións e eleccións morais.
E como vos digo, isto tamén nos leva a que Aristóteles comparta con Sócrates e Platón a importancia da educación, en grego paideia, e basicamente en que para ser un bo cidadán dentro dunha comunidade política, pois deben guiarte os teus maiores, os teus concidadáns, para que poidas florecer de forma cívica. E basicamente pois esta función é esencial nunha polis, dirixir a educación dos seus membros. Pero chega ca sabedoría, chega co coñecemento, chega a saber que é a valentía para xa ser valente en cada ocasión? Pois non. Según Aristóteles, podemos decir que é unha condición necesaria pero non suficiente. Distánciase, polo tanto, deles en canto que a virtude non só depende do saber, do intelecto, sino que tamén intervén a nosa vontade, a nosa decisión, libre decisión ou a nosa elección. Ademais, a praxe, a práctica, o exercicio da virtude desempeña un papel fundamental. Non só é xusto quen coñece a definición da xustiza, quen sabe o que é xusto, que é un pouco que nos aportaba o intelectualismo moral, senón que para ser xusto hai que ter coñecemento da xustiza e obrar en consecuencia. Co cal podemos concluir que para Aristóteles o coñecemento, como vos decía antes, é unha condición necesaria, pero non suficiente. Esta visión finalista da ética de Aristóteles, que ten que ver con que identifica un único modo de vida bo coa felicidade, como decíamos antes, esta vida contemplativa, pois contraponse coa ética relativista dos sofistas, como é o caso de Protágoras, de Abdera, para os cales cada individuo e sociedade poden ter o seu propio ideal de vida e valores morais, e en efecto o teñen. E ao igual que os atenienses e os espartanos teñen unha visión distinta en canto á xustiza, para Protágoras é natural que en cada lugar se establezan visións diferentes. Esta é a base da súa teoría do homo mensura, o home é a medida de todas as cousas, unha concepción que xa rexeitaban Sócrates e Platón e que tamén o vai a facer Aristóteles, pois os sofistas, como propio Protágoras, consideran que o que se xove en a xustiza ou a valentía era algo relativo, algo prácticamente subxectivo, e cada un, ou cando menos cada grupo de humanos, cada cultura, pois podía ter a súa propia noción. En cambio, Aristóteles, ou igual que Platón ou Sócrates, pensa que non, que é algo obxectivo, é algo que debe ser universalizable e que ten que ver ca propia natureza humana. Por outro lado, temos a teoría política de Aristóteles. Como sinalamos ao comezo, Aristóteles vincúlase ao idealismo político, xa que considera que non se pode separar a moral da política. Ten unha visión menos utópica, como decíamos antes, que Platón, que diseñou a súa cidade ideal, pero se pode encaixar no idealismo en esta noción, na noción de que a ética e a política están unidas, non son separables. A cuestión é que, como xa sinalaba antes, o fin telos ao que o home tende por natureza e a felicidade, a realización plena da súa natureza humana, o pleno desenvolvemento das súas facultades, solo se pode dar en comunidade, na koiné politiké, e desta forma, pois eso, o obxectivo da ética solo se pode ten lugar na comunidade política, co cal hai este nexo entre a ética e a política. Ademais, é o motivo tamén polo que Aristóteles sostén unha filosofía política organicista, xa que ve a comunidade política como un organismo vivo e o individuo humano como unha pequena parte dese organismo que é o todo, e o todo é superior a cada unha das súas partes. Basicamente porque un individuo sin comunidade non sobrevive, e a comunidade sin un individuo sí que sobrevive. E digamos, é máis importante salvar o todo, a comunidade e o organismo, que salvar a calquera individuo. Neste todo orgánico, cada membro debe desenvolver o seu cometido. Digamos que se recolle un pouco esa idea do principio de especialización funcional, un pouco esa idea de que non todos temos a mesma función dentro desa koiné politiké. En concreto, para que o cidadán poida acometer a súa función, é necesario que os que non son cidadáns, as mulleres, os nenos e os escravos, pois sexan quen de asumir o seu papel na comunidade, de tal xeito que se facilite a dedicación do cidadán a coidar e preocuparse pola polis. Segundo esta concepción, como vemos, non hai conflicto social, non hai mobilidade social, non están contempladas. Cada quen encárgase das súas tarefas e ocupa o seu lugar natural. Esta é a visión de Aristóteles, que, como vemos, ten moito parecido coa de Platón. Por outra banda,
En relación con esta visión da comunidade política como anterior ao individuo, Aristóteles foi o primeiro en abordar de maneira sistemática a cuestión da sociabilidade natural, é dicir, foi o primeiro en defender que o ser humano é un cidadán por natureza. De aí a súa cita, o home é por natureza un animal político. Esta teoría implica que non chegamos a ser verdadeiramente humanos a menos que formemos parte dunha comunidade política. Este pensador defendía este argumento, esta idea, quero dicir, en base a dous argumentos. O primeiro era que o ser humano sería incapaz de chegar a desenvolver todas as súas capacidades e incluso a propia supervivencia fora das comunidades políticas. Esta visión, ademais, se asenta no seu teleologismo, no seu finalismo, e na súa concepción de que un ser é o que chega a ser na súa mellor versión. E, por outro lado, outro argumento ten que ver con que o ser humano ten ou posúe o logos, é dicir, a razón, a capacidade lingüística e comunicativa que lle permite precisamente pois deliberar sobre que é xusto, que é injusto ou sobre cal é a mellor forma de organizarse políticamente. E de novo, según Aristóteles, a natureza nada fai en van. Se temos esta capacidade de vivir nunha monarquía ou nunha república, de cuestionar os nosos gobernantes, de basicamente poder tratar asuntos de ética ou política, pois non é por azar, sino porque está na nosa propia natureza convivir en sociedade e tratar estes temas éticos e políticos. Así, por exemplo, en España no último século estuvemos baixo tiranía, repúblicas e monarquías, a diferencia de animais como poida ser as abellas que viven na súa colmena permanentemente e que non cambian, digamos, esa diferencia entre o animal humano, entre o ser humano e os outros animais gregarios, que non temos este determinismo biolóxico que teñen estes outros animais, porque a razón é a base da nosa liberdade e a liberdade é a base da nosa moralidade e posibilidade política. Cabe sinalarse que esta teoría vaise contrapoñer radicalmente coa teoría moderna do contractualismo social de autores como Locke, Hobbes ou Rousseau, os cales pensaban que sí que era imaginable un estado de natureza previo da vida en sociedade e para os cales, en especial no caso de Locke, sí que existían algún tipo de dereitos individuais naturais e inalienables. Esta idea de prescindir dun individuo para salvar o todo, digamos que a Locke non lle sona tan ben, porque pensa que hai uns dereitos individuais inalienables entre os cales está ese dereito á vida, á liberdade e á propiedade que ninguén che pode quitar, que ningunha comunidade pois pode atentar contra eles de forma, digamos, xusta, e que tes dereito a rebelarte contra a comunidade que así o faga. Co cal vemos esta contraposición entre a sociabilidade natural de Aristóteles e as concepcións contractualistas, en especial o liberalismo político de Locke. Por último, en canto a cal é o mellor réxime político, Aristóteles divídeos en base a se seguían ou non polo interese xeral e se os gobernantes son uns poucos ou a maioría. El considera que o mellor de todos os réximes políticos é no que goberna a maioría, pero fai guiado polo interese xeral. Este réxime político, Aristóteles lle chama politeia e se soe traducir por república. En algúns casos a traducen por democracia, pero non democracia no sentido antigo grego, porque esa forma de democracia que era participar todos, pero guiarse polo interese da maioría, é cuestionado e rexeitado por Aristóteles, precisamente polo mismo que decía Platón, porque a democracia no contexto ateniense moitas veces levaba a demagogia. Co cal, esta concepción da politeia aristotélica ten que ver moito ca combinación de elementos democráticos, con esta participación de gran parte dos cidadáns, pero tamén con algún tipo de elemento aristocrático, de, por exemplo, tratar de seleccionar os mellores e, ademais, que haxa un importante respeto á lei, o que hoxe en día chamaríamos Estado de Dereito, porque un dos problemas da democracia ateniense é que, basicamente, en cada votación decidían cousas contradictorias co que tiñan decidido antes e, basicamente, en quente se tomaban medidas que podían levar pois, ao asasinato de rivais políticos, xente a que se acusaba e despois arrepentirse, cousa que pasou co propio Sócrates e en outros casos. Co cal, para evitar ese tipo de problemas, basicamente que sexa unha dictadura da maioría, é moi importante establecer unhas boas bases para que o sistema, como vos digo, pois se guíe polo respeto á lei. En conclusión,
para rematar, Aristóteles foi un dos filósofos máis importantes da historia da filosofía e rivalizou co seu mestre en importancia e influencia posterior. A súa teoría ética tivo moita influencia xa dende o helenismo, cando correntes como o estoicismo de Zenón ou o epicureísmo de Epicuro compartían esa idea de que o obxecto ou a finalidade da ética é a felicidade, entendida como eudaimonía, como plenitude do ser, aínda que despois tuvera unha visión distinta de como se lograba esta felicidade. E por outro lado, como vos decía, a súa visión de que a ética e a política se relacionan tamén terá moita influencia en Tomé de Aquino e outros autores posteriores, e se contraporá precisamente co realismo político de Maquiavelo, da época do Renacemento e da época moderna. En resumo, estamos, como vos decía antes, ante un dos grandes filósofos de todos os tempos e ante un tema sobre o que seguimos reflexionando. Como podemos ser felices? E como debemos organizarnos en sociedade?